finalizada é facernos felices. Alejandra, editora de sexto de primaria, quere adicarlle unhas palabras aos seus alumnos antes de entregarlle as obras. Un aplauso para ela. Esto vai para todos vos, vale? Entendo que as palabras para vos, a vosa idade, ás veces non teñen o significado que os adultos lles queremos dar, ou non sodes aínda capaces de entender o verdadeiro valor que poden adquirir nun futuro, no voso futuro. Pero quizás as miñas verbas podedes conservarlas na vosa memoria e retomalas nun futuro. Sinceramente espero que vos serva de axuda en algún momento da vosa vida. En primeiro lugar, quero pedirvos perdón se algunha vez non estiven aí cando me necesitaxedes. Estou un pouco nerviosa. Polos enfados, asegurarvos que sempre pensei en facer o mellor para todos e cada un de vos. Quero daros algúns consellos, claro. Facede moitos deberes no verán. Así, por exemplo, podedes ler un libro no vosso lugar preferido, escoitar música que non coñezades, pasar tempo coa familia, explorar a natureza ou practicar deporte. O tempo voa. Os maiores sempre recordamos a nosa infancia, así que aproveitádea. Co tempo aprenderedes que o mellor da vida está nas pequenas cousas. A vida non é tan complicada. Fai o que te faga sentir ben, sempre que non vos prejudique a vos ou a outras persoas. Espero que respetedes ao que sexa diferente, que vos poñades sempre no lugar dos outros, que sexades persoas que escoitan, que defendedes a vosa verdade sempre dende o respeto aos demais. Desexo que valoredes a importancia do cuidado do medio ambiente e o noso futuro e tamén é o voso futuro. Vos sodes o futuro. Aseguro-vos que nunca será demasiado tarde para ser quen que irades ser. Espero que sexades vos quen fixedes as vosas propias metas. Espero que exploredes lugares que vos sorprendan, que coñezades persoas con outros puntos de vista, que vos sentades orgullosos da vosa vida e que se non fora así, espero que teñades a fortaleza para comezar de novo. Todo o que nos pasa pode interpretarse positiva ou negativamente. Espero que vos sexades capaces de sacar o lado positivo. Na vida hai tres tipos de persoas: as que nunca se moven, as que pensan que deberían moverse e as que non se moven, e as que se moven. Me encantaríame que todos e cada un de vos esteades no último grupo, nos que se moven. Facede que as cousas pasen, que vosa curiosidade non desapareza, inventade, creade. Os diferentes mestres que tivimos a sorte de compartir estes anos con vos, intentamos ensinarvos todo o que sabemos. Personalmente teño que dicirvos que foi unha maravillosa experiencia ser a vosa editora estes anos, e penso que isto comparto con Aurelio que está ali no vídeo. Sentirme señal e por iso sempre teredes un lugar reservado no meu corazón. Estou super contenta polas posibilidades que tedes ante vos. Sen dúbida, sei que estou ante persoas maravillosas, unhas capacidades únicas. Confío na vosa determinación para acadar os vosos obxectivos. Non sei o que atoparedes polo camiño, pero non esquezades que podedes ser quen que irades ser. Eso o lo dixen moitísimo ao longo destes 2 anos, que o tedes todo nas vosas mans.
Tedes todo para moldear a escultura da vosa propia persoa. Podo asegurarvos que con tesón e paciencia vos converteredes neses adultos que agora mesmo imaginades. Todos e cada un de vos tedes algo que é único, que é especial. O voso traballo é atapar ese algo único e especial, aprender a usalo e poñer a disposición do mundo. De verdade, chicos, chicas, vos desexo o mellor. E agora, voade, voade alto, voade moi, moi alto. E sempre teredes aquí un lugar onde vir cando queirades.